Grazas, Fernando. Lembramos unha cousa, para estar ao día de todo o que fai o BNG, temos dous trucos. Un, engancharnos ao Facebook do BNG, e o outro é o blog de Silvia, que se chama como ela, silviaseixas.blogaliza.org. E por fin, chegou o momento. Estamos en disposición de escoitar a persoa que encabeza a listaxe do BNG de Arteixo. Todos e todas a coñecedes, porque xa leva varios anos facendo un moi bo traballo público. Ela é unha persoa comprometida, próxima, moi comprometida con Galiza e, sobre todo, con Arteixo. Representa os valores da responsabilidade e a preocupación polos problemas reais de todos e de todas. A próxima alcaldesa de Arteixo é a persoa en quen temos postas todas as nosas esperanzas e é a persoa a que vamos a levar a alcaldía de Arteixo cos nosos votos, Silvia Seixas. Boa tarde a todos e a todas. Obrigada, Fernando, obrigada, Adelaida. Moitas grazas a todos e a todas os que nestes días traballastes para poder levar adiante este acto. Amigas e amigos do Bloque Nacionalista Galego, moi boa tarde de novo a este acto de lanzamento da candidatura do BNG na localidade de Arteixo, na nosa vila. Candidatura que se presenta nun dos concellos máis importantes da provincia da Coruña, tamén dos máis importantes do noso país. Recibido, pois, unha cálida benvida neste centro cultural, o lugar en que se fai pública a listaxe do BNG, da nosa xente, da vosa xente. Todos os procesos electorais son de moita trascendencia, pois neles a cidadanía ten a oportunidade de elexir a opción política con que se sentir máis identificada. As eleccións municipais forman un deses procesos, mas diferencianse dos restantes en que neste caso os cidadás e as cidadás participan na elección das persoas que van estar á fronte do seu concello, que é a unidade administrativa que temos máis próxima. A formación política que saír eleita constitúena veciños e veciñas nosas, e por que non, nós mesmos. É normal sentirmos esa formación como a máis cercana. Porén, sabedes moi ben que isto non é o que acontece a día de hoxe en Arteixo. O goberno actual, que rexeu os destinos do noso concello nos últimos 4 anos, está moi afastado dos problemas da cidadanía de Arteixo. Fica lonxe, moi lonxe, das inquedanzas da xente. E o que é máis grave, non tivo nin o máis mínimo interese en ningún momento en mudar de actitude. Por isto, a malmaridade unión do Partido Socialista Obreiro Español e de Terra Galega deu probadas evidencias de non estar á altura dos asuntos que realmente ocupan e preocupan a nosa veciñanza. Primeiro, o desemprego. Que acontece co desemprego en Arteixo? Temos 2.800 persoas sen traballo en tempo de crise, a pesar de contarmos co polígono de Sabón, un dos polígonos máis grandes deste país, con grandes industrias no termo municipal, coa construcción do polígono de Morás, co porto de Punta Langosteira e todo o que hai ao seu arredor. Non se xerou en 4 anos ningún só emprego pola deixadez absoluta do goberno municipal. Eles son os únicos culpables. Segundo, que acontece cos cativos deste concello? Moramos no concello máis novo de toda a área metropolitana da Coruña e o segundo máis novo de todo Galiza. Ben, que fixo o goberno actual? Sabédelo ben, aquí hai moitos nenos e nenas hoxe. Absolutamente nada, nin ludoteca, nin servicios de atención á infancia, nin zonas de xogos,
nin outras demandas sociais que fixeron os pais e as nais. Que pregunten, por exemplo, aos veciños e as veciñas de Vilarrodrís, de Meicende, de Pastoriza ou mesmo do centro de Arteixo. Podemos falar tamén dos bebés, dos máis cativos. Hai no concello de Arteixo 1498 nenos e nenas menores de 3 anos. Mais ningunha soa inversión deste goberno para os máis cativos. Onde están os parques para bebés? Onde está a tan demandada bebeteca? Onde as aulas de musicoterapia? Non procuredes, que non as ides achar. Terémolas cando chegue o BNG ao goberno deste concello, eso asegúrovolo. Que pasa coa mocidade? Falemos da xente nova. Sí, desa xente nova que hai, que vive en Arteixo e que significa unha quinta parte do censo electoral deste concello. Temos un 20% de xente menor de 20 anos. Hai mozos e mozas, verdade? Onde está a Casa da Mocidade que tanto pedimos nestes 4 anos? Onde se puxeron os locais de ensaio? Onde se situaron as vivendas de aluguer para estes rapaces e rapazas? Non hai. Non as busquedes porque tampouco as ides achar. Que pasa coa limpeza pública? O concello está cheo de lixo, está suxo, abandonado, e non o digo eu. Decídelo todas e todos vós a diario, nos diferentes medios de comunicación, na radio, cos vosos escritos, con eses escritos que presentades no concello e que ninguén vos contesta. Este é un dos graves problemas deste concello. Que fixo o goberno municipal? Nada en 4 anos. Ningunha soa medida para porlle solución á deixadez absoluta que sufre o noso concello. E que acontece coa administración local? Como é posible que teñamos de esperar até 3 anos por unha licencia municipal, até 1 ano por unha licencia de obra menor? Como se explica que a maioría dos veciños e veciños deste concello, como vos comentaba antes, non reciban contestación aos escritos que presentan? Nada se fixo en este ano para solucionar o grave problema de organización que temos entre os traballadores e as traballadoras. Temos 250 funcionarios públicos. Ningunha soa medida para organizalos, para distribuílos mellor por áreas, por departamentos. Ningunha soa. Hai uns días, un concelleiro do goberno municipal, que non vou mencionar porque seguro que xa saberedes quen é, comentou nunha intervención pública que durante todos estes anos non aprendera absolutamente nada. E a mí o único que se me ocorreu foi: non nos ensinastes nada, porque a función dun goberno é ensinar que sabe levar adiante un concello. Non lle temos nós que ensinar a eles, teñenos que ensinar eles a nós. Co plan xeral ou cos servicios básicos? Pois sinceramente nada. Continuamos sen plano xeral, sen auga en moitos núcleos de poboación, sen saneamento. Outra vez demando que falen cos veciños de Armentón, de Chamín, de Barrañán, de Larín, de Loureda ou de tantos outros núcleos. Dirán por única resposta que continúan sen saneamento no ano 2011, en pleno século XXI. Dirán, por tanto, que o que eu digo aquí é verdade, que non minto, que seguen sin saneamento e sin auga. Por certo, fago mención a outro concelleiro tamén do goberno municipal, que cada vez que o entrevistan, nos últimos días, di, despois de estar 16 anos no goberno de Arteixo, que unha das súas grandes promesas electorais vai ser facer o plan xeral. Ver para creer. 16 anos despois e segue prometendo o mesmo, absolutamente o mesmo. E eu digo-vos,
Si continúan no goberno municipal, non teremos absolutamente nada. Miremos para a xente do rural de Arteixo, porque en Arteixo tamén hai rural, abandonada polo goberno municipal. Sábeno moi ben os veciños que viven en Armentón, en Marrañán, en Chamín, en Lañas, en Larín, en Loureda, en Monteagudo, en Morás, en Sorrizo, en Suevos. Podemos falar de camiños descoidados, de falta de transporte público, da pésima iluminación, das promesas incumpridas de construcións de centros socioculturais, da falta de terreo público. En resumo, o goberno local estivo desaparecido. Oitavo, que pasa coas zonas urbanas? Falamos agora do rural, pero podemos falar das zonas urbanas. Podemos falar do centro de Arteixo, podemos falar de Pasoqueira, pero gustaríame centrarme agora en dous núcleos moi poboados, Meicende e Vilarrodís. 7.000 veciños e veciñas, 7.000. Sabedes cantos cartos se gastaron nestes 4 anos neses dous núcleos? 211.000 euros. En 4 anos, 211.000 euros. É dicir, 30 euros de inversión por habitante. Claro, podemos pensar, é que non había moito máis. Pois non. Resulta que en inversións neses últimos 4 anos había nada máis e nada menos que 10 millóns de euros. 10 millóns de euros. Por lo tanto, eu creo que a inversión en Vilarrodís e en Meicende é ridícula. Por certo, e non é porque non contaron co apoio dos concelleiros e das concelleiras do BNG. Non é certo eso que din de que puxemos a tranco tras a tranco para que non houbera inversións. Eu teño papéis para demostralo. Non puxemos absolutamente ningún atranco. É máis, fixemos multitude de propostas que nos decían que as iban cumprir e nada de nada. Faltaban a súa palabra, pero non só con nós, senón tamén con vós. Faltaban a súa palabra con vós. No último pleno, deuse conta, e hai informes asinados, non o digo eu, está aí para ver, da situación das contas municipais. 12 millóns de euros en 2 contas bancarias, sen gastar. Cartos que están aprobados nos plenos municipais. Por tanto, os que nós non lle puxemos absolutamente ninguna obxección. Pero gustaríame poñervos exemplos concretos para que vexades que realmente é así, que non estou mentindo, que os que faltan a verdade son outros, son os membros do goberno municipal. Nos aprobámolos, como vos decía, e unha vez que esa aprobación se leva adiante nun pleno, o único que ten que facer o goberno municipal, a súa responsabilidade é executalos, contratar as obras e levalas adiante. Ben, como vos decía, algún exemplo. Beirarrúas en Armentón, dende Lañas a Terrorís, 210.000 euros, aprobados no ano 2009. Non se fixeron, podedes ir velo, están ali, seguiredes camiñando á beira da estrada sin ningún tipo de beirarrúa. Colector de suelos. Isto para evitar os desbordamentos tan habituais no noso concello tamén do saneamento polo medio das casas. 587.000 euros. Non o busquen, porque non o van a topar, non se contratou. Non contratar obras significa non dar servizos, mas significa tamén que a xente non ten traballo.